Teño que facer este vídeo de urxencia. Fai un par de horas, un compañeiro meu que traballa no Can de Chapela. O Can de Chapela ven a ser un centro de disminuídos psíquicos, xente que ten, vamos a entendernos, tipos de accidente, que ten problemas cerebrales e demais. Pois se daba o primer caso de coronavirus. O personal está acojonado, que decir, agora dicen, a ver, me comentaba de si os iban a levar a hotéis, porque claro, esta xente ten medo, os traballadores temos medo, os traballadores dos servicios sociais de política social de Galicia. Agora está falando o Feijóo, que ten unha jeta que se la pisa. Eu non sei como este home ten tanta faciana, como ten tanta cara. Un home que desfixo a sanidade galega por completo. En Vigo, vou a decir os casos, porque a xente igual non sabe. En Vigo está cerrado Hospital do Rebullón, 100 e pico camas. Pechou o CIES, que o vendeu ahora non sei a quen. O Seral o pechou, que tiña camas a mogollón. O ambulatorio de Colla, o antigo ambulatorio, tamén non sei a quen o vendeu. Fixo negocio ca sanidade pública galega. En Vigo deu un hachazo terrible. Fixo un Álvaro Cunqueiro, que iso é unha mezcla entre hotel hospital, con parking de pago, e, para rematar, o Hospital do Mensueiro, un hospital que foi pionero, xa con Fraga, o ten traballando a medio gas. Privatizou a lavandería do Mensueiro, unha lavandería que cubría as necesidades de todos os centros sanitarios de Pontevedra. Este home é un jetas, e alguén ten que pararlle os pés, porque están costando vidas a incapacidade deste personaje, que ten a prensa toda comprada aquí en Galicia vía subvención, se a galega xa é a portavacía do PP. A realidade é que os centros de maiores de toda Galicia, os públicos, non teñen medios para combatir o virus. Eu dicía ayer un familiar, eu son traballador do Centro de Política Social, do CRAD Vigo 1, que é un centro que son 2 residencias que comprenden 400 persoas. Como pega ali un coronavirus, se leva a maioría dos residentes e a casi todo o personal. E si é mentira que me denuncie Feijóo. Non temos medios os traballadores. As residencias non teñen a capacidade para atender coronavirus 19, o COVID-19. Non están preparadas. Este home leva recortando nos servicios sociais e na sanidade galega desde que goberna. Está facendo negocio. A súa irmán ten o contrato máis grande co Sergas de Eulen. Eres un jetas, Feijóo. Non hai medios en Galicia. Que alguén o comente, que alguén o leve o denuncia a Fiscalía. Este home, ca súa incompetencia e cos mandos, como é a conselleira de Política Social, que é outra inútil, e os responsables dos Sergas van a ser culpables da morte de moitos galegos. Que alguén pare isto. E despois dos poucos que sobreviven a xente, sobre todo da terceira edad, que siga votando por este, entre comillas, criminal, que solo pensa en facer negocio dos servicios públicos. Difundilo, por favor, os galegos de verdad. E se quere datos, eu digo, a ver se teñen collóns a prensa a ir ás residencias e preguntar aos traballadores das residencias de política social con que medios están traballando. E con estes medios estamos atendendo a moitas persoas que deron o todo por este país, a moita xente maior e que lle pode costar a vida a deixadez do Feijóo. Non hai outra. A ver quen ten collóns a ir ás residencias e preguntar. A ver, a prensa non manipula nada. Que en Galicia me parece que non hai ninguna.